Novo derbi galego para o Rotogal. O Boiro Voleibol recibe a visita do Dumbría, rival coñecido polos do Barbanza, coa meta de seguir sumando triunfos na súa conta. O pasado 12 de outubro arrancou a campaña 25-26 para o Rotogal e o fixo da mellor forma posible. Os boirenses debutaron cun traballado triunfo na pista do Cid Jovellanos e a súa estrea na Cachada foi tamén sobresaínte, logo de impoñerse por 3-1 a un combativo SUAC Canarias. A pasada fin de semana, o conxunto dirixido por Adrián Alves desplazouse a Lugo para enfrontarse a un equipo do nivel do Arenal MB, que plantou cara a un Boiro que amosou unha gran versión sobre o parque para anotarse o triunfo cun 0-3. Inmaculado este inicio do Rotogal, que só sabe gañar polo momento o que o levou ao segundo lugar do Grupo A da Superliga 2, e mañá terá unha nova proba na que se verá se os do Barbanza seguen engadindo vitorias á súa conta. Os boirenses regresan á súa casa, a Cachada, onde contarán coa roupo da súa afección para enfrontarse ao Dumbría, segundo derbi seguido que afrontan. Nesta ocasión, os brancos terán que medirse a un rival máis que coñecido e o que xa se enfrontaron en varias ocasións na pretemporada. Os xogadores levan toda a semana preparando este duelo, polo que teñen claro a súa estrategia de xogo para deixar o triunfo na casa. O Dumbría, quinto clasificado, non arrancou mal a campaña, cedeu na súa estrea por un igualado 3-2 co Taldea para impoñerse por un gran 3-0 ao Textil Santanderina e por 3-1 ao Gupane Guía. A pasada xornada o Vigo foi superior, polo que o Dumbría chega esta quinta xornada no quinto posto da clasificación. O Rotogal, Boiro Voleibol e o Volei Dumbría veránse as caras mañá sábado na Cachada. No encontro que dará comezo ás 7 da tarde.